Neste caso, o carácter de elemento histórico está fora de dúbida, por tratarse dunha das últimas tarrafas galegas, testemuña da transformación da pesca e da construción naval ao longo do século pasado en Galicia. Hoxe, rescatado da motoserra e rebautizado co nome de Chasula, inicia unha nova singradura, a demostrarlle ás novas xeracións toda unha vida dedicada á pesca artesanal. Cambados é un porto especializado na pesca do cerco e no marisqueo. Os tres portos, o de Cambados, o de Santomé e o de Trajove, dan amarre a máis de 400 embarcacións repartidas entre planadoras pro marisqueo a flote, pequenos barcos a motor para artes chamadas menores e os de maior porte para a pesca do cerco. 900 e pico de socios, ou casi 1000 socios que conforman a cofradía. Onde estamos aquí pois, é o Porto de Tragove, onde prácticamente amarra a maioría das embarcacións. As de Santo Tomé siguen amarrando alá. En Cambados, bueno, o muelle de Cambados xa queda como monumento, pois pouco xa quedou sin uso, pero bueno, queda como un dos muelles que empezou, bueno, que deu vida ao principio nos anos a Cambados. Cambados conta coa flota máis, empezando polos barcos máis grandes, que son os de cerco, que é unha flota de barcos de 9 barcos que participan na campaña da Anchoa, ten despois os 20 e tantos barcos tamén de cerco máis pequenos, que forman unha das flotas máis importantes de cerco de todo Galicia. En total, no porto de Cambados amarran 31 barcos de cerco que dan traballo a máis de 200 mariñeiros. Normalmente faínase o axexo, a noitiña, aínda que tamén a lusada coas primeiras luces do día. O cerco tómanse basicamente sardiñas e xurelo, aínda que tamén outras especies como o sargo ou robalo. Pro chinchorro ou boliche, Cambados conta con 23 barcos con 70 mariñeiros enrolados. O chinchorro é un aparello de arrastre con dúas pernas moi longas chamadas calóns. O cope ten forma de saco e remata nunha malla fecheira chamada coroa. Trabállase de día, de xullo a setembro, en zonas limpas para coller especies como luras, chopos, polvo ou raia. O vou de man e o vou de vara ou trambolín son tamén, como o chinchorro, aparellos de arrastre e, como este, artes artesanais. No caso do trambolín, pódese decir que en toda a ría da Arousa emprégano casi en exclusividade os mariñeiros de Cambados. O vou de vara é un aparello de pequenas dimensións que se mantén aberto con a axuda dunha barra de ferro mentre se arrastra dende o barco a unha profundidade superior a 10 metros. Con el, os mariñeiros collen chopos, nécoras, linguados, lirios e outras especies de fondo. O emprego das artes de enmalle constitúe tamén unha das tradicións pesqueiras de Cambados, existindo referencias documentais do seu uso xa no século XVI. Os miños, o xeito, as vetas e os tramallos adícanse 70 barcos para capturaren peixes, moluscos e crustáceos que quedan presos nas redes ou tentaren pasar a través delas. Numeroso é tamén o número de pequenas embarcacións adicadas á pesca con nasa. As nasas son artes de trampa que atraen as capturas colocando un engado no interior. Lárganse en caceas, unindo as nasas nunha guía ou madre que remata nunha boia.
Pro polvo, lárganse caceas de ata 70 nasas e un número inferior, de 30 aproximadamente, para a nécora e pro camarón. A parte importante, somos nós e a isla, pois, somos unha maioría na Ría de Arousa en marisqueo a flote. A maioría dos mariscadores viven todo o ano do marisqueo. É dicir, tuvemos que, de feito, facemos traballo nos plans específicos que temos nós, traballos de resiembra, traslados, limpieza de depredadores. É dicir, todo isto levounos a poder resistir todo o ano sin intercambiar de arte. Mención aparte merece a explotación da vieira, onde o Posto de Cambados desenvolve un sistema pioneiro en Galicia na transformación e comercialización deste produto, que é a estrela da pesca en Cambados. A vieira sufreu este problema desa toxina que ten aí, entonces, luchamos moitísimo, hubo que discurrir moitas fórmulas coa propia administración para poder traballar, dividiuse zonas, e, finalmente, conseguiuse que Europa fixera unha normativa para os que producen vieira, nós, os escoceses, e traballamos con unha normativa que é moi estricta e que garantiza unha das normativas, así podes dizer que é un dos produtos que están no mercado máis garantizados porque pasa por unha serie de normas e de controles, unha trazabilidade moi controlada, e agora estamos traballando ela. Pactas os prezos anteriormente coas empresas interesadas, fainse uns cupos e pescas a vieira. Ata Sálvora chegan os barcos de arrastre de Cambados que se dedican á vieira. Cambados é o primeiro porto de Galicia en capturas de vieira, que se toman na entrada de Cambados, nas meáns, no Jaliñeiro, nos pragueiros, nas lobeiras. O rastro da vieira ten os dentes curtos e dobrados cara atrás para que non se enterren e así poder capturar as vieiras que viven pousadas no fondo. Os barcos de pequeno e mediano porte fan lances seguidos con un ou dous rastos ata completar o cupo e respetando os tamaños legais. Antes de descargaren en porto, todos os barcos teñen que pasar polo punto de control, onde se comproba o número de capturas e os tamaños. O desembarco da vieira realízase a pé de lonxa, onde toda a vieira da xornada ten que pasar por lonxa para a súa comercialización. Neste percorrido polo Cambados mariñeiro, damos conta das xentes do mar e do seu traballo diario, aspectos moitas veces descoñecidos e outras veces tinguidos de tópicos afastados da realidade. O proxecto Cambados á beira do mar nace precisamente como programa didáctico para mostrar a pesca e o marisqueo actual nesta vila do costado del este da Ría de Arousa. E na medida do posible, tenta acadar un recoñecemento das persoas que viven do mar, que a golpe de sacho e lances de aparello escriben día a día o guión da cultura mariñeira cambadesa.